Hoxe atopámonos nunha das feiras máis características de Galicia, a Feira do Capón de Vilalba, un produto que leva séculos conquistando mesas tanto dentro como fora do país. O capón de Vilalba críase dunha forma tradicional e nun proceso de ceba artesanal que comeza o día de San Martiño, con millo do país, pataca, castañas e ovos, o que lles dá unha carne máis tenra, sabrosa e unha pel de cor dourada característica. Que lle diría alguén que ven por primeira vez á Feira de Vilalba? Pois que ven a algo único, que den un paseo por a feira, que se empapen do ambiente, que pregunten aos criadores, porque non falamos só de capós, falamos de máis de 2 séculos de unha tradición moi de Vilalba. A Feira do Capón de Vilalba conta con case 200 anos de historia documentada, con referencias xa no ano 1835, converténdose nun símbolo cultural e gastronómico de Galicia. Cada 21 de decembro, Vilalba convértese no epicentro desta tradición. Os capóns, anhelados e controlados pola Asociación de Criadores, poden venderse aquí, asegurando trazabilidade, calidade e autenticidade. Cal é o maior reto organizativo dun evento con tanta tradición? O maior reto eu creo que é un pouco manter o equilibrio entre manter esa tradición que leva moitos anos e adaptarse aos novos tempos, ofrecendo un produto de calidade e un servicio e unha experiencia para visitantes e criadores para que valga a pena volver. Que premios ganou? Pois ganei 2, a mellor criadora e o maior número de ejemplares presentados na feira. Cantos anos leva criando capós? Pois levo máis de 40 anos. E cal cree que é o momento crítico da cría do capón? Pois é a feira, a matanza e todo iso, pois acaban un pouquiño máis cansados, pero bueno, é unha satisfacción. Canto tempo leva criando capóns para a Feira de Vilalba? Pois máis de 100 anos, porque quero dicir, eu son a última generación criando este que eu empecé este ano, pero xa ven da miña bisabuela. Eres daqui de Vilalba? Non, son do Outeiro de Rei. É a primeira vez que ves a Feira do Capón? No, aquí xa é tradición de vir todos os anos a ver o capón, a ver o bonitos que os poñen moi bonitos, moi presentados, por botar un ollo. Comprache algún capón? Non comprei ningún porque nós criámoslos na casa e son como estes de aquí, o que pasa é que por botar un olliño e por ver como prepara a xente os que poñen aquí. O capón de Vilalba non é só un produto, é historia, identidade e saber facer transmitilo de xeración en xeración. Estamos os do Basanta, vendendo con ilusión.